Como estamos preocupados, señoría, vamos otra vez a pagar. Pagar o que poucos pagan, que son as pensións non contributivas. Vamos a pagar o complemento de pensións non contributivas por quinto ano consecutivo en plena crise económica, máis que ninguna comunidade autónoma de España, e o doble que a comunidade autónoma de Andalucía. Señoría, felicito os galegos pola responsabilidade que están xestionando a crise. Vamos a pagar as pensións non contributivas, o complemento de pensión non contributivas, en plena crise económica, o doble que na comunidade autónoma de Andalucía. E somos a comunidade autónoma, 206 euros, que máis complementos paga nas pensións non contributivas.